Paisaxes Sonoras amenizará a fin de semana en Ribeira, Boiro, A Pobre e Rianxo. O festival vivirá a súa quinta edición e hai xa máis de 150 abonos vendidos para os 4 concertos. A Mancomunidade Barbanza Arousa segue a apostar pola música e polas súas paisaxes e lugares recoñecidos para dar vida a unha nova edición do Festival Paisaxes Sonoras. Esta fin de semana desenvolverase a súa quinta edición, polo que a organización está a dar as últimas pinceladas de todo. Que ten lugar 23, 24 e 25, venres, sábado e domingo, que, como a todos os anos, é unha cita que temos, un festival para potenciar os recursos naturais e culturais do territorio. Co cal, empezamos xa o venres en Boiro, ás 8 da tarde, ás 20 horas, con Abraham Cupeiro, será a primeira das actuacións. Despois, o sábado, estaremos tanto en Ribeira ás 12 da mañá, como na Pobra do Caramiñal ás 20 horas, con Uxía e Ruibal en Ribeira e con Derrapans na Pobra do Caramiñal, que será na zona de Cabío. E rematará o domingo ás 12 da mañá co concerto de Xuxo Fernández e Pan Senfrón, que se desenvolverá no Pazo de Rianxiño. O concerto de Boiro será no Pazo de Goiáns e o de Ribeira no Parque de San Roque. Aínda que a música e as paisaxes non serán as únicas protagonistas. Acompañando todas estas actuacións tamén teremos exaltacións gastronómicas, gastronomía, para potenciar esta cita, que, como decía antes, a idea é potenciar os recursos naturais e culturais do territorio. A toda agora, a venda de abonos está a ser positiva. Estamos aproximadamente agora mesmo en 150 entradas, para os 4 concertos. Este ano soamente se facía venta de abonos para os 4 concertos, non temos as entradas individuais, e agora, pola experiencia que temos noutros anos, daráselle un empuxón esta última semana. O que vimos rexistrando durante estes anos, a excepción dos anos da pandemia, é que a venta de entradas faise sobre todo os últimos días. Algo que agardan se volva a dar a pesar do cambio e de ter só a venta abonos que custan 20 euros para que a xente coñeza os 4 espazos escollidos para esta edición. Concertos que serán de formato reducido. Son de pequeno formato, seguimos potenciando ese pequeno formato, pouquiña xente desfrutando de lugares moi selectos no territorio, entonces alrededor de 200, 250 prazas, digamos, que reservamos nos 4 concertos. Esta fin de semana, as paisaxes e a música galega tomarán o protagonismo en Boiro, Ribeira, A Pobra e Rianxo, impulsados por quinto ano por Barbanza Arousa co seu Paisaxes Sonoras.